Benvidas e benvidos ao podcast As Ervas da Boa. Un proxecto que xorde dentro do programa Mulleres Mais da Concellería de Servicios Sociais, Muller e Igualdade do Concello de Vedra. Este é o segundo podcast que creamos as mulleres deste programa. O primeiro foi o ano pasado co título Moitas mulleres nunha soa muller. E como foi unha boa experiencia, decidimos realizar outro. Nesta ocasión, quixemos ir ás nosas orixes, a eses coñecementos populares e sabios que as nosas nais, avoas, aplicaban cando éramos nenas para curarnos, coidar as nosas feridas e malestares ou vimos a utilizar na nosa contorna. O emprego de plantas medicinais con fins terapéuticos é unha práctica que se utilizou desde a prehistoria e segue utilizándose na actualidade. É frecuente o seu emprego en combinación con medicamentos prescritos. Moitos preparados naturais conteñen o mesmo principio activo que os usados na medicina convencional, xa que constitúen moitas veces os ingredientes primarios utilizados polos laboratorios farmacéuticos. Neste podcast centrarémonos en 8 plantas que poderedes encontrar casi en calquer horta ou polos montes que rodean nosas casas. Presten atención, porque xa damos comenzo á nosa investigación. Erva da aboa número 1, os asentes. Esta é unha planta que se dá en forma de mata con diferentes tallos. Cada un destes ten pequenas polas, cunhas follas con forma desdentada. Teñen unha cor verde blanquecina e un cheiro a erva amargo. Esta planta estaba na maioría das nosas hortas. Nos meus recordos a teño moi presente. Sendo eu pequena, para miña nai, como para a maioría das nais, unha das súas preocupacións era eliminar as lombrigas que tiñamos casi todos os nenos e nenas. Paréceme estar vendo a miña nai ou a miña avoa primeiro poñer unha culler grande, un pouquiño de aceite ou unto a quentar no lume. Cando estaba morno, mollaban unhas follas de asentes no aceite. E sentadas nun banco pequeno, co rapaz no colo, frotábanlle polas costas, nos costados e despois aos lados da barriga. E os asentes deixábanos no medio da roupa á altura do peito durante toda a noite. Outra forma era ao redor do embigo e ían descontando. Agora 10 e quedan 9. E así ata chegar ao 0. Salomé, dis que na túa casa tamén os utilizaban para os cuchos? Pois eu recordo, sendo nena, que meus pais trataban as lombrigas dos cuchos cun preparado de asentes. Facían unhas boliñas pequenas e redondas de asentes e unto. Machacábanse nun morteiro, collíase un pouco de preparado e envolvíase en fariña para que lle souberan millor. Metíanselle na boca do cucho e pechábase apretando forte, porque senón botábano fora. Aos poucos días de facer isto, botaban fora as lombrices. Xúroche que isto era o mellor remedio. Erva da aboa número 2, a ortiga, chamada tamén estruga ou erva do cego, coñecida tamén pola planta que pica. É unha planta con follas cubertas de pelos urticantes que ao contacto ca pel producen pruído e bochas. A miña experiencia persoal ca ortiga remontas á miña infancia, pois esta planta era empregada algunha vez pola miña nai como un remedio natural para combatir a gripe e a febre. O proceso era o seguinte: primeiro collíase un ramallo de ortigas e espida de espaldas, logo sacudíase polas costas ata os pés,
e ao final quedabas na cama tapadiña ata entrar en calor e suar, mellorando a circulación e baixando a febre. A pesares de que poida parecer, o remedio era efectivo, aínda que malo de aturar. Para combater o picor, podemos fregar a parte afectada con follas de ervaboa ou menta brava. A ortiga ten moitísimas propiedades. É diurética, analxésica, antialérxica, antianémica, antiinflamatoria, depurativa e mellora a circulación do sangue. En infusións usábase para combater toses, artritis e infeccións en xeral. Tamén favorece o crecemento do pelo. Agora vou dar paso á miña compañeira Rosario, que vos vai falar da oliveira. Erva da aboa, número 3. A oliveira. A oliveira non deixará de sorprendernos nunca. Unha herdanza que recibimos de xeración en xeración, da que descubrimos aos poucos todos os tesouros que ten guardados e do que se pode confirmar todos eses beneficios que nos levan mostrando desde a antigüedade. Previr e curar, desde as propiedades das follas da oliveira ata a saudable que é o mollo do seu froito. As propiedades da oliveira son moi beneficiosas para unha chea de enfermidades. Eso sí, a condición de que as follas non fosen fumigadas. Utilízase como hipotensor, xa que consigue diminuir a tensión arterial. Outra das súas propiedades como infusión é que favorece a elasticidade de nosa pel e consegue hidratar todo o noso corpo. Para a realización dunha infusión moi recomendada polas súas propiedades curativas, só necesitaremos sobre 9 follas de oliveira lavadas e 3 dentes de allo. Como o faremos? Quentamos nunha cazola 1 litro de auga ata que ferva e apagamos o lume. A continuación, introdúcense as follas de oliveira e o allo. Déixase repousar durante 5 minutos e cóase. Ademais, podemos decir que tamén é boa para a diabetes. Erva da aboa número 4, a néboda. Sabedes que en Galicia unha das sobremesas tradicionales do outono e do inverno foron sempre as castañas cocidas. Xeralmente preparábanse con nébodas, que, como sempre, se lle chamou na miña familia. É unha planta silvestre que en Galicia non adoita superar os 12 ou 15 centímetros e que brota en pequenos matoxos en zonas húmidas. Eu conocina polos meus avós e que nunca ata hai pouco soubena identificar. Ten unhas follas moi suaves que desprenden ao rozalas un suave aroma moi característico que poden lembrar en certa medida o da menta con toque anisado e un lixeiro deixe como un orégano. A infusión de néboda é curativa. É boa para diarreas e para dor de cólicos e intestinal. Para as aplicacións descritas, facemos unha infusión de 30 mg da parte da planta por cada litro de auga. Tomamos unha cunca despois de cada comida entre 3 e 4 diarias. Pódese aduzar con mel. A infusión das súas follas e tallos frescos ou secos sirven para combatir o catarro e a bronquite. Erva da aboa número 5, o sabugueiro.
É un arbusto de 4 a 6 metros de alto, con un tronco polo xeral inclinado, con polas gordas e cortiza rugosa, que co tempo pasa corchosa. As follas son grandes, formadas cada unha por 5 pequenas, máis agudas na punta, e ao redor é como unha serra. As flores son tupidas e abundantes, de cor branca cremosa. Cando está en flor, fai un arbusto que resalta a copa branca, moi bonita. Cas flores faise unha infusión que é boa para lavar os ollos. O fruto é unha baga redonda, facendo unha piña, e cando madura é de cor negra. A floración é entre abril e xuño, e o fruto é en verán. Este arbusto ten olor repelente que se utiliza para espantar insectos. Utilizábase collendo anacos de polas, quitábase a corteza e o trozo duro. Deste xeito quedaba unha médula branca mansa. Colocábase en agua e cocíase un tempo. Despois facíase unha infusión para tomar e calmaba a tose. É boa para facer gargarimos e inflamación das xengivas. Non se pode utilizar durante o embarazo ou lactancia. Ten riesgos de aborto ou malformación. Tamén ten toxicidade polo seu contido en cianuro. Rosario, ti tes máis información sobre este arbusto? Pois claro, ti sabeas que a flor do sabugueiro é comestible? Pódese comer, cocida, rebozada e fritida. Bota un froito silvestre, unhas boliñas pequenas que por a súa cor parecense ás cereixas ou aos arándanos. O sabugueiro é depurativo, antioxidante, reforza as defensas e serve como tratamento para as vías respiratorias. Do sabugueiro pódese facer mermelada para consumir con tostas, iogur, tortas e incluso para salsas. Incluso coas súas polas pódense facer os chamados tiratacos. Para facer un tirataco, o primeiro que se fai é quitarlle a pel de fora e con un ferro quente quítaselle a médula. Faise un pauciño delgado que entre polo burato. Despois métenselle unhas boliñas feitas de papel e empúxaselle dando un estalo. Erva da aboa número 6. A ruda. Trátase dun arbusto moi ramificado que pode vivir varios anos, polo que o seu talo pode convertirse en leñoso. As flores forman ramalletes e teñen entre 4 e 5 pétaos, sendo dunha cor amarela viva. A planta enteira ten un aroma característico, difícil de confundir con outros, moi fuerte. É unha planta considerada como velenosa, pero antigamente nos povos usábase moito, entre outras cousas, para cando as mulleres ían a dar a luz. Machucábase moi ben con aceite de oliva nun cunco, e logo se untaba na barriga e ao redor do embigo. Neste último, cubríase con unha cunca ou cunco, despois presionábase para que os vapores que producía absorbesen pola pel e envío. Tamén se untaba pola parte externa dos xeitais femeninos para provocar o parto. Outros dos seus usos era botala en agua quente e facíanse vapores para os xeitais femeninos e servía como abortivo. Tamén se utilizaba como cataplasma, machucada con aceite de oliva e metida nunha bolsa de tea ou panos. Non se debía de quentar ao lume directo. Serve para dolores de cabeza e xeonllos. Erva da aboa número 7. Dente de león. Para moitos é considerada unha maleza. Ten uns 35 centímetros de altura e é perenne. As follas teñen irregularidades moi marcadas no seu contorno,
con saíntes e entrantes de formas curvas pronunciadas. As flores son de color amarela e os frutos secos son como un conxunto de pelos plumosos para a súa dispersión. Florece no inverno e ata o fin do verán. Atópase en todo o mundo aos bordos dos camiños e nas praderías. Uso culinario. As follas máis tenras úsanse en ensaladas e as maduras cocidas ou fritas. Teñen máis ferro e calcio que as espinacas. Coas flores fanse mermeladas, pastéis e o viño de estío. Os brotes tenros poden comerse ao natural ou salteados con allos. Da raíz seca sácase a chicoria. Uso en medicina. O uso medicinal está documentado dende o século XI. Usada en infusión, é unha planta depurativa para a sobrecarga do fígado e da tensión biliar. É diurética para os rinles, xa que aumenta a produción de ouriños e combate a cistite. E é un tónico dixestivo contra o estrinximento e estimuladora do apetito. Usada de forma tópica, é eficaz para limpar o acné e a urticaria. Erva da aboa número 8, Celidonia. Tamén se lle chama erva andoriña, porque a súa floración coincide coa presenza destas aves nas nosas latitudes. Agroma en lugares sombrizos e frescos. É unha planta perenne de ata 1 metro de alto. Ten moitas pólas fráxiles e follas grandes e con pelos. As flores son amarelas e en forma de cruz. Os froitos son agullas longas e con sementes no seu interior. É unha planta utilizada dende a antigüidade en fitoterapia. Propiedades medicinais. En infusións e tisanas. Alivia problemas digestivos polo seu efecto antiespasmódico, hinchazóns, flatulencias, náuseas, vómitos. É antitusiva e combate a bronquite, asma, tose persistente e fríos. Estimula a xeración do sangue e posúe un alto poder depurativo, polo que se recomenda a enfermos de leucemia. Como analxésico, combate a dor de cabeza e as dores menstruais. Produce un látex de cor alaranxado e consistencia graxa, cheiro forte e gusto acre. Este zume utilízase de forma tópica en uso externo para afeccións da pel. Axuda a pechar feridas, eczemas, úlcera, forúnculos, papilomas, fungos, callos, verrugas, sobre todo plantares, e tamén tumores. Véndese en herbolarios en pó, en planta seca para infusión, en tintura e o látex fresco. Xa chegamos ao final deste percorrido por 8 ervas da aboa que sirven para curar, coidar e depurar o noso corpo. Vos coñecíades estas propiedades? Coñecedes outras ervas que teñan usos medicinais? Agardamos que vos gustasen este paseo polas ervas da aboa e se teñes máis información sobre estes coñecementos tradicionais, non esquezan deixalo en comentarios. Nós somos Lucita, Carmen Lema, Rosario, Carmen Pereiro. Dora, Pilar, Salomé. e isto foi As Ervas da Aboa, un podcast producido polo programa Mulleres Mais da Concellería de Servizos Sociais, Muller e Igualdade do Concello de Vedra.